Boas estresadas, somos Antía e Alberto e volvemos unha vez máis que a nosa sección non se estrese. Neste vídeo imos falar sobre a Grey Rail, que traducido no idioma significa violación gris. A simple vista parece algo extraño, pero é un tipo de sexo que se atopa entre o consentimento e a negación. Que quere decir eso? Iso é porque non existe un non expresado, pero tampouco existe un sí. E onde xurde este termo? Pois nace no 1996 na Universidade de Brown, en Rhode Island. Xurde para poder explicar a acusación de violación dunha estudante cara a un estudante da mesma universidade. O Departamento de Xustiza dos Estados Unidos calcula que unha de cada cinco mulleres universitarias serán violadas nalgún momento da súa carreira universitaria. E como 9 de cada 10 coñecen o seu atacante, a metade non consideran que é unha violación. Temos que borrar das nosas mentes as violacións que nos ensinan as películas nas que hai violencia extrema, como golpes. E cales consideran que son as causas do Grey Rail? As persoas expertas pensan que as costumes culturais, na maneira de relacionarnos sexualmente, que nun principio parecen liberadoras para ambos os dous sexos, quizás non se xan tanto. No artigo, un novo tipo de violación nunha cita da escritora Laura Sesión Steps, di que a definición de violación gris chegou a incluir experiencias sexuais lamentables e decisións tomadas baixo a influencia de drogas ou alcohol. Ese espacio temporal é o que se chama zona gris. A escritora Reina Gatuso ten claro que esta zona gris a miúdo serve para minimizar ou descartar a violencia nas parellas e evitar así toda a responsabilidade. Por outro lado, Amanda Sileo, colaboradora da revista feminista Bust, é máis rotunda. Afirma que a zona gris foi construída por unha sociedade inmersa na cultura da violación, polo que non debería existir. Sileo afirma que as mulleres non teñen unha comunicación aberta durante as relacións sexuais porque se senten inseguras. E afirma que se a túa parella non se mostra entusiasmada por unha nova actividade sexual, por exemplo, unha nova postura, non está consentindo. Engade Sileo que é un gran exemplo de como unha heterosexual entende perfectamente onde están os límites sexuais e o consentimento mutuo e cando intentas meterle un dedo no cu nunha relación sexual. E el se molesta. O peso de calquera tipo de agresión sexual, teño o nome que teña, recae nas mulleres, facendo que a culpa asinale e se autocastiguen polo sucedido, con frases moi habituais como estas: se non fora esa festa, isto non teria ocorrido. Se non puxes ese top tan curto e me fora con ese tipo... Temos que ter claro que este tipo de cousas son sempre de responsabilidade de que las fai, non de que as recibe. Ou acaso se vas pola rúa e che rouban, é responsable ti? Esperamos que vos gustase o vídeo sobre Grey Rail e ata a próxima. Chao.